benvidas, aquí estamos un día máis. Eu son Iria e ela é... Leila. Pois que pasa? Dios, dame moito cringe. Sí, non pasa nada. Pero igual, we rolling, vamos, seguimos adiante. Damos cringe sempre. Sí, de hecho... Quien quiera darlle cringe, vaya a dar cringe. Sí. Y quien nos quiera querer, pues nos querrá y ya está. Sí, efectivamente. Bueno, Leila, hoxe traemos... Te vendo petardazo. Eu traigo un novo looking. Ah, vale. É a primeira vez que salgo con gafas no fallado. Ai, tía, eu pensaba que ibas a enseñar o pantalón. Podes te poñer de pé No. o pantalón? No, É perfecto. vemo aquí polas pernas. No, por porque debaixo. non son os flecos. Sí, pero se intuye. Vale. Que iba a decir máis cousas. Non O o sea, digas. decir, vale. Bueno, É que parece un pantalón de circo. traemos un petardazo. Non é un pantalón de circo xa somos de abondo nós. Que mal, perdón, que mal todo eso. A ver, que petardazo temos? Vale, temos un amable petardazo porque... Oye, esta está mal, este reloj. No, porque estás... Bueno, da igual, non pasa nada. Estou un pouco dispersa hoxe, disculpademe. O caso, é que dormimos pouco, porque antes fomos de festa. Detalles que non facía falta comentar. Pero, efectivamente, sí, que falta de profesionalidade. Bueno, é ok. O caso, hoxe temos un amable petardazo como episodio, eu anticipo que vai ser porque, como podedes observar, esta fotografía de aquí solo pode traer cosas buenas, porque cal é o contido desa amable imaxe, amiga? Pois os gemelos Scott, que agora sabemos que se chaman Drew de Andrew e Jonathan, porque Jonathan, bueno, de Jonathan acordábame perfectamente, Vale. pero de Andrew no. Estos señores han sido la compañía de muchas madres en muchos hogares. Muchas tardes. Estou segurísima. Muchas tardes. Miña tamén, eu tuve unha época que estaba bastante enganchada, Boa, estou me acordando ahora de outros reality así de reformas que puñan tamén en Divinity, que miña mai é toda contenta cando pilla así dun día para outro. Uf, no, Que vas a decir? Estás pensando en Love It or List It. Sí. Claro, non te iba a decir ese, que tamén é fantástica. Como se chamaba aquela señora? Que señora? A señora que hai. De que reality? O sea, decir, Sharon non se chamaba, aparte. Gillian. Esta rubia. She was always pregnant. La mejor. Y ella hacía sus cosas. Ay, é verdad. ¿Sabes? La mejor. Non me acordaba de eso. Pues sí. É que había como dous. Uns eran así, más joviales. Sí. Eran todos canadienses. Sí. Estos así. Y luego había más viejos. Pero... Non me acordo. Bueno, da igual. A verdade. Sí. Pero sí. Pero, Eu era máis de bricomanía de repente. Uy, é que, o sea, Íñigo el jardinero de bricomanía. Sí. Uf, sí. Pero sinto que eran como públicos distintos. Porque bricomanía vio teu pai o domingo ás 10 da mañá Y yo. e Iria Ramos. Y estos, os gemelos das reformas, vio tu nai un jueves a las 6 de la tarde. É que me llama precisamente cando pilla así outro, que este a mellor non o conoces, compa, pero é non sei que do meu xato francés. Entón, despois é un señor cunha señora que están aí casados, teñen un pequeno, dous meses, non sei que tal, entón teñen un xato pois non sei onde, verdad? Burdeos ou algo así, non sei. Eso era Divinity tamén. Sí. Divinity, gran fuente de De productos audiovisuales. Lo es todo, Pouco se fala. Efectivamente. Bueno, o caso que vamos a falar de, querida amiga, reformas. Todo el tema mobiliario y demás. Sí. Que además vennos moi ben porque eu teño que mudarme para a semana. Non diremos por qué. No vamos a decir por qué, ni a dónde, ni nada por el estilo. Pero pues una chica tiene que ir pensando ya en colocar su vida en lo que a su casa se refiere. Sí. Vaise... Non me enseñantes ainda fotos do piso, pero aquí a Combe vaise a un amable piso, inmueble abuhardillado. Es verdad. Bien chulo, por lo que me dices. Tampouco tan chulo. Ah, non? Tampouco tan chulo, pero bueno, non pasa nada, lo pondremos chulo, ese o tema. O caso Bueno, non é bajo o caso que traxemos a dos expertas en el tema para... Perdón, disculpa que te interrumpa, amiga, A ver. porque non solo vamos a hablar de reformas Claro. en el ámbito, Más reformístico. intramuros de tu puta casa, sino tamén de lo que viene a ser la estrategia urbana de la vida. El ámbito vamos a hablar urbanístico. de diseño, de interiores y de exteriores. Efectivamente. Eso es un poco el movido. Efectivamente. De interiores y de exteriores. Es Sí. perfecto. Justo. Es todo lo que queremos. Esto es lo que necesitamos. Entonces, querida amiga... A que entroxemos? A ver, pois tentamos con dúas amores influencers que son Romeiri e mira de novo. Hola, chicas. Que tal, chicas? Pois moi ben, encantadas de estar aquí, de verdade. Moitas gracias por invitarnos. Bueno, ¿sabes volver? Efectivamente, Romeiri, Rocío Meiriño, que, bueno, subes vídeos a redes reformando a túa casa, que compraches unha casa coa túa parella en Ribadavia e está dela reformando de cero. Le va a deixar unha temporadilla, supongo que estará sendo duro e complicado. Exacto.
No, é que bueno, esta é outra historia que contar. Pero contovela despois da presentación de por que estou enferma. Bueno, en fin. É por culpa da reforma? No. Non é por culpa da reforma. Pero que levo, mira, bueno contar xa. O sea, me vas de repente. Era todo o que queríamos. Sí, salseo. Levo enferma desde o 20 de decembro, o sea... Dios, isto é verdad. Ai, que non me acordaba que que che me- as historias, sí. Moi ben. Sí, sí, sí. Pois sí, sigues a miña historia de enfermidade. Collín gripe A, estuve ingresada, logo estaba recuperando a miña querida parella Cris, dende aquí mandolle un bico moi forte, moitas gracias, pegoume Aquí, outra causa. Sí. Sais con Carlota. Ai, Carlota, hola. Un saludo a todos detrás de cámaras. Sí, pois pegoume outro resfriado e volvín a enfermar bastante, logo o médico deu unha medicación que me facía dano, literalmente desmayábame. Sí, entre todo este caos eu quería seguir co miña labor en redes reformando e como ben puntualizaches estou, pois eso, reformando unha casa que compramos en ruínas e, bueno, pois o meu Instagram vai un pouco deso, pero tamén así un pouco das cousas da vida na aldea, porque Cris e eu vivimos nunha aldea moi pequeniña. Eu estuve vivindo nunha cidade, pero finalmente mudaime porque non me gustaba ese estilo de vida. E agora aí andamos, os dous, reformando, con baixo presuposto e con moitos dramas. Sí, sí. E con moitas ganas. Pois sí, Sí, efectivamente. agora menos que ao principio, porque sempre se empeza todo con máis ilusión, cando xa levas máis tempo xa é máis pesado, pero sí, botámoslle moitas ganas, a verdade é que sí. Bueno, pois desto falamos ahora un ratillo e temos tamén a Mira de novo, que é Ana. Quen é Ana, Iria? Pois Ana Blanco, ela é unha influencer en auxe. Dios, influencer, dixen que me... Bueno, influencer, o sea... non me gusta nada o concepto de influencer a mí personalmente. Pues tú eres influencer. Yo non soy influencer. Sí, yo diría. Lo que pasa es que tampouco me gusta esta moda que hai ahora de no soy influencer, soy creador de contenido. Non me gusta tampouco especialmente. Bueno. Entón, como nos chamamos? Non o sei. Non o sei. Contido crees? Para mí eres como personaje público de alguma maneira, Sí. pero non sei. Non me encanta. Bueno, é o caso, que xa dicimos, Ana Blanco, mira de novo, ela ten un Instagram dedicado á restauración de mobles antigos e tamén recupera un pouco, que ademais non é só que restaure mobles, sino que recomenda gangas que hai por los vintage e por las cosas en tu zona, que se reportan los muebles en tu zona. E aparte tamén falas, Ana, de moitas veces pois dos estilos dos mobles que ves e demais. E ademais de todo isto, ela é arquitecta e traballa nunha consultoría en asuntos de estrategia urbana. Así que, bueno, pois contigo, Ana, se te parece ben, pois tamén falaremos un pouco de como están aí distribuídas nas vilas, nas cidades e así. Fantástico, sí, sí. Pois sí. Unha mezcla de ambas cousas. A mí o que me encanta é o tema dos muebles, de Wallapop e demais. De onde saliu isto, Ana? De onde surgiu esta idea? De empezar, me refiero. Eu son bastante fanática de Wallapop, dende sempre. Entón, como que de habitual, eu todas as semanas ou casi todos os días busco cousas en Wallapop. E chegou un momento no que lle mandamos os colegas, o meu mozo, tal, cousas constantemente, e xa era en plan, Ana, xa está. O sea, non queremos reformar máis, non queremos máis muebles, para xa. E entón dixen, joa, pois estaría guai compartilo coa xente en xeral. Entón empecé a subir así esas cousas que vía que eran especiais e baratas, pau que eran, pois mobles de deseño ou así. E a xente parece que lle gusta. Sí, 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 sí. A mí encántame. Sí, por supuesto. E tens que botar moitas horas para encontrar estas cousas, porque, por exemplo, como no Vinted, no? Eu, bueno, Wallapop no acostumbro a Wallapop. No consume. Pero no consumo, no. Pero o Vinted, por exemplo, sí, e tens que tirar un montón de horas para encontrar cousas bien. A ti tamén che pasa, supoño, ¿no? Sí, efectivamente. Ademais, a xente pensa que teño como algún tipo de algoritmo raro para encontrar esas cousas. Si vas a dicir Diógenes. No. Ou algo así. Bueno, chámeme basurilla, esos os colegas, o sea que un pouco xa. Onte rescatei unha silla da basura, o sea, bueno, ahora todo bien. O das cousas da basura, isto é un tema. Sí. Tamén, a miña nai encantalle de repente ver muebles tirados son dos contenedores e pensa sempre que son útiles e que se poden utilizar. Así son. É que realmente houve unha, o sea, a última cousa que colleu foi, creo que unha mesita, era unha mesita de madeira, estaba así un pouco bailonga, sabes, cando bailaban as patas. E entonces puxose a lijala, tal, pasou todos os traballos, doulle bastante cholla ademais, e de repente descubriu que estaba toda apolillada. Hostia, que... Oh, eso é terrible. Sí. Entonces eu non confío moito nas cousas que... O sea, o meu pensamento é, si está onda a basura,
por algo é, pero es verdad que a veces... No, tía, De hai moitas repente- cousas boas, eh. Sí, o sea, eu quero confiar, pero... Eu a mellor nese caso sí que, que eu por aí sí que me dá moito medo, tío. Dame moita rabia, sabes? A mí que me medo que se me estenderá o demais, todo. Literal. Ese es el problema. Literal. Imagínate que metes na casa... Sí, sí, sí. Sí, as cousas de madeira igual é mellor... Claro, desconfiaríamos máis. Pero bueno, sí. De feito, hai unha cousa que se chama Stupin, que hai bastantes, hai Stupin Lugo, Stupin Coruña, Stupin tal, que é como unha conta tamén de Instagram que sube cousas que están na basura, o sea, pues alguén lle manda na basura desta rúa, aí está, manda unha foto, esa persona sube, eu cando estaba na Coruña era En constante, Coruña- o sea, era fanática desa En conta. Coruña había Trashing... Non sei se é Trashing Coruña, directamente. Sí. Pero non entendo, o sea, a xente manda a foto ali e logo tú podes ir buscar. Sí. Claro. Din, pois nesta basura había esto, ti si queres por ali e collero. En plan, en tal calle, a tal hora, pues, eu que sei, como xa un cesto da roupa, sabes? Calquera cousa. Pois Entón, a cierro dos vale. servizos municipais, considero. Pois recoller de enseres, pois totalmente. Recoller de que quiera recoger. Recoller de influencers. Tías, eu antes vivía nun piso de estudiantes, éramos 5. Sí. Tiñamos un piso xa. Sí. Tiñamos un día a semana, que normalmente eran os mércores, se non me equivoco, que era o día de ir á basura. Ruta de contenedores, sí. Sí, ignorento, como sona. Entón, despois, por a noite, xuntámonos e íbamos por aí mirar nos contenedores e se encontramos algo. E o burro, donde teño eu a roupa agora, é da basura. Tamén o meu cesto da roupa, que o lavei a todo, verdade? Tamén é da basura. Conseguimos tamén a mesa do salón, a mesilla esta, bueno, un montón de cosas, Ai, que ben. Bien. Oye, non podía decir moi longe os contenedores, porque senón para levar esas cousas despois para casa. Éramos 5. Claro, entre 5 Sí, sí, sí. É que estamos imaginando levando a mesilla a mesa do comedor, levando como cando levan as vírgenes en Semana Santa, sabes, cartos señores así ao lombo, pois igual. Bueno, eu máis Me lo imagino así. chiquingo, sabes, cos barcos, rollo, que facía, hai 2 e 3, para arriba, aí va, Era algo así, estaría, aí. Pues sí. Bueno, o que tedes en común dende logo é o tema de darlle como isto que se fala moito, non, de reutilizar, darlle unha segunda vida ás cousas. Bueno, e tamén o de do it yourself, o DIY girl. Gusta vos isto? Credes que é así importante? Sobre todo en tema de que se fala moito, e é verdade, que ao final é unha estrategia que pola que podemos evitar un pouco o tema de caer nas dinámicas do consumismo, non? Como vedes? Sí. Pois mira, eu vou ser totalmente honesta. Eu ao principio decía, en plan, este é un puto coñazo. Podense decir palabrotas? Claro, por supuesto. Este é un puto coñazo, porque se tuvera diñeiro eu xa hubiera comprado isto, non sei que, non sei canto. Pero, co paso do tempo, como que lle fun collendo o gustillo e agora como que o vexo de outra forma. E sobre todo, pois o que dices ti, que lle das unha segunda vida e pois moito mellor para o noso medio. Ao final as cousas teñen máis valor. Cando fas ti, tamén as podes facer ti ao teu gusto. sí. Claro. Total. Entonces, agora estou totalmente sumergida en eso. De feito, hai 2 días encontrei un baúl na basura. Din a volta co coche, fui buscar, caínme, bueno, as de Dios. Sí, porque eu sola non podía co baúl, pero querío, entonces sí, montei ali un xollo e ao final conseguí non meter no maletero. Además chovía, cheguei á casa e tiña as rodillas así molladas de caer no chão. Sí. Un trago total, e que dice en plan, pero que che pasou? Outro día máis en la vida de Romeiro. Sí, pero sí, gústame moito restaurar muebles. É que, además, é un pouco o que comentas ti, non é o mismo si restauras un mueble que además ten como outro valor, como outra historia, aparte, hombre, si estás restaurando un mueble, supónse que é un mueble bo, que ten ainda pues, muchos años de vida, tal, que non que te compres un mueble pues, en el IKEA, que vai a ter todo o mundo exactamente igual, que ten menos personalidade, digamos, tamén, non, quero dicir, creo que tamén é unha cuestión de, moitas veces, unha decisión incluso hasta de diseño, non? O sea, Eu, de feito, que son fanática como dos muebles doutra época, entón pásame que os da ahora, pois hai moitos que me gustan, quero dicir, non é por faltarlle o deseño da hora, Non eres mueblófoba. pero, efectivamente, desde logo.
pero sí que como me gustan esos muebles de outra época, está guai encontrar cousas antiguas e restauralas un pouco, que eu tampouco son tan restauradora como ela, gosto máis como de, nada, pasarlle así un pañiño e quitarlle un pouco os óxidos e pouco máis. Bueno, eu tampouco, non sei que imagen estou dando mau trama do baúl, de loca perdida, pero non vos penses agora que son aquí unha experta. Eu teño unha pregunta. Que podo facer a pregunta? Sí, por suposto. Que opinades tamén, por exemplo, de comprar, se non encontrades, pois, por exemplo, un mueble en Ikea ou Leroy Merlin ou noutra tenda así, bueno, máis coñecida, e logo vos, pois, customizala ou pola dun diseño distinto para que vos encaixe? Guai. Eu creo que está guai. Eu creo que está guai tamén porque... Fala a ti. Como? Que a fas a ti? Sí, efectivamente, como que sí, fala a túa e o que pasa é que non che dá pena se sale mal, quero dicir, dache pena porque ao final estás gastando os cartos igualmente en un mueble, no, pero me refiero non ao mesmo a mellor unha cómoda de 70 euros de Ikea que non unha de madeira de 300 euros, no? E ao final si queda pues un pouco menos bien, pues bueno, non pasa nada. Fea. Bueno, pa gustos colores. Pero non sei, como que... Bueno, que vou dicir unha cousa, a mí encantan os DIYs, pero pa velos. Pero facelos... O sea, a vos non vos dá pereza como ter que facer estas cousas? Bufe, eu non sei moita maña, o sea... O sea, vos sí que non. Sí, eu que son un pouco tamén de no momento no que collo algo ou que compro algo, nese momento estou super motivada, Claro. entón aí teño que Xa facelo. loitas, Se o deixo, logo xa costame moitísimo reenganchar. Pero eso, no momento no que subo a casa unha cousa, empezo aí a darlle aí. Sí, E ti fas motivación. miércoles de basura tamén, Ana, ou non? Non fago, a verdad, pero teño moitas colegas que xa saben que son basurillas, entón é como que reparto así un ejército de personas. Por barrios. Efectivamente, non o reparto eu, pero cando van pola rúa e ven algo así, mándame unha foto, que foi o caso de onte, mándame unha foto en plan, Ana, isto para ti, e eu, vou, Sí. onde está, vou? O snapping, pero personalizado. Justamente, correcto. Ves, hai que poñer os amigos en sobreaviso destas cousas, Seriamente. Porque senón perderías joyas. Claro. Seguramente. Que así o máis guai que digas ti, Ana, que encontraches por aí en Wallapop ou na basura ou onde fose? Eu diría, en Wallapop encontrei 2 veces, ademais, que unha sorte, unha mesilla que diría que é o meu deseño favorito dunha arquitecta, bueno, coñecida e de fai moitos anos, que é así como de metal, circular, con cristal e tal, que me encanta. Encontrei en Wallapop dunha persona daqui que non lle gustaba, merquei unha por nada, 30 euros, logo o ano atopei outra, entón teño 2 mesillas iguales desas e estou enamorada delas. E na basura diría que a cadeira esta que encontrei outro día porque tamén un deseño de Marcel Breuer que é bastante chulo. Obviamente é unha copia, non é original, pero encántame. Ben fai. Sí, efectivamente. Tía, é que tú sabes, o sea, de onde ven cada cousa, o do diseñador e tal. Intento buscárselo tamén, sí, sí. É que eso está super guai. Eu en plan, isto é bonito, sí, no, tal. Bueno, é chulísimo tamén. Xa, pero saber o valor das cousas Sí. aporta moito máis, a verdade. Pero é perfectamente válido tamén guiarse pola estética. E se me gusta nese momento ou se non. Sí, sí, sí. Que ahora hai como moita cultura de que temos que saber todo de todo. Non é imposible. No. Xa, Es que non se puede. Eso. Solo somos chicas. eso é o meu Instagram. I'm just a... sí que... Eso é o meu Instagram, en plan, tampouco tens que ser profesional nin nada para portalixar ou restaurar ou empezar a aprender. Claro, ti, por exemplo, que tal estás levando, Rocío, o tema de poñerte, pues eso, a lijar, a tirar paredes, este tipo de cousas, non A sei. tirar cable aí, No, pero son cousas que ao final non estamos acostumbrados a facer. No, En plan, eu non me puxen a tirar unha parede na miña vida. bueno, o sea... O sea, sei que se me poñería, podría facelo, sabes? O sea, Pero... Me parece como típico handy, ¿sabes? ¿Qué? O típico manitas que fai aí Ah. las cosas de la casa y tal. Pero ti eres esa persona? Ti. O sea, eu teño estado de pinche, pero vamos. O sea, mirando. No. Tú estabas de capataz. Eu teño sacado de aí o cemento da parede, Aí raco. Claro, pero quero dicir, unha cousa é que O un cemento da día parede. te teñas que poñer a facer isto, Claro. e outra cousa é como botar un ano, porque canto tempo levades, Ro? Levamos xa casi 2 anos, non? Casi 2. Confírmame. Sí, casi 2 anos. Vale. E levar 2 anos intentando ser constante
en un proxecto así, entendo que non é fácil. Un pouco desesperante, non? É desesperante, a sí, en veces. moitos casos, sobre todo porque, non sei por qué, pero a maioría dos meus proxectos, bueno, sí que sei por qué, a ver, porque non me dedico a isto, e moitos dos meus proxectos salenme mal, porque, bueno, ou igual, pues, non sei certas cousas, ou, pues, non son unha profesional. E sí que che digo, pois eso, que ao principio que estábamos como moito máis ilusionados tamén, porque ao principio, pois, non teñamos nada feito, e agora, pois, xa imos tendo as cousas, xa vivimos ali. Non vivimos ben, porque ainda temos moitas partes da casa que aínda quedan por reformar, pero, bueno, tamén che digo que é un gran apoio, unha gran rede de apoio as miñas redes sociais, porque hai moita xente interesada, que me anima, incluso moitas veces máis cos meus propios amigos, porque hai veces que, era o que vos comentaba antes, todos criticamos, hai veces que me dicen, bueno, pero que isto non o vas a dar feito, tal, sin embargo a xente de internet, vamos, Ro, que ti podes, que non sei que, tal. Entonces, pois, tamén me anima moito a seguir o tema das redes de xente que hai detrás. E incluso tamén che dan consellos e pides consellos e así, non? E ao Sí, final, sí. en parte moi... A verdade é que teño unha comunidade moi bonita por eso, porque hai moita xente experta e non experta que sabe moitas cousas e nos intercambiamos información e nos damos consellos. Eu aprendi moitas cousas de Cris, que aquí o profesional é Cris porque ele é albañil, pero tamén aprendi moitas cousas da xente que me sigue. Eso é moi bonito. Sí. Pois sí. E é moi interesante o de que dis que moitos proxectos salenche mal, pero tamén os enseñas. Que decir, creo que tamén é moi importante eso, porque sí que é verdad que neste tipo de, por ejemplo, aquí nuestros señores gemelos, bueno, os gemelos tamén salíelles amianto e estas cosas cada 2x3. No, hombre, eso es el show. Bueno, ¿Me entiendes? yo no sé si el show es verdad. Hacer un desembolso económico de sorpresa y dejas a la gente broke. Broke, literalmente, sí, Es- que se lo tengan que interesar así un poco, se pueden gastar Claro, 6.000 euros más Eso. de repente. Ay, y nos quedamos sin el estudio para el niño. que Ay, es el vestidor, se fue el vestidor. Ay, no estás ya. Bueno, pues Sí. eso, o se te cae la casa. Claro, Carmen. pero xa non sei que iba a decir eu con esto. Que ensinos as cousas Ah, malas. efectivamente, que enseñas tamén as cousas malas, que moitas veces este tipo de, bueno, cuentas incluso en redes que fan cousas similares, solo te enseñan pues, como le está quedando todo fantástico e entonces ti ves eso e dis, bueno, es que se pode facer podo facelo calquera. Mira, a mí isto pasoume, totalmente aleatorio isto, pero pasoume cando me rompeu a cinta da persiana e tuvemos que cambiar a cinta da persiana, eu vía vídeos de YouTube e facíano en 3 minutos. E eu estuve 2 horas e media para cambiar a cinta da persiana, porque é moi difícil averiguar cal é o lado dereito e cal é o lado contrario. Sí, exactamente, suele pasar. E ademais, pois, temos esa cultura de que creemos que todo se fai rapidísimo porque é o que vemos en redes sociais. É verdade. E a min eso non me gusta nada. A min sempre me gustou facer sempre proxectos de do it yourself e tal. Evidentemente, pois a realidade é que non che van sair, pois o que dices ti, en 5 minutos. Eu empecé vendo Art Attack, e despois todos os programas de reformas de Divinity, e agora, pois, estou aquí. É iso, a min non me gusta mostrar unha realidade que non é, porque a ver, sí que é certo que seguimos a moitas contas, sobre todo porque queda así todo como moi estético, e faise todo rapidísimo, e podo facelo en vestido, blanco, e non mancharme nada. E pois estou eu, que salgo en pijama, literal, porque hai días que non me apetece nin por un chándal, aí, pois, lijando, dicindo, no, pois, sale mal, porque isto levoume 2 horas. E logo tamén hai outra cousa, que a xente que non reforma ou non fai estes proxectos me recrimina, que é como, por que non ides máis rápido? E en plan, bueno, porque isto é a vida real. Efectivamente. Exactamente. É que claro, como te organizas, por exemplo, ti para facer a reforma e vivir? En plan, seguir ca vida. Pois aínda me estou como reorganizando cada mes que pasa, porque é moi complicado, o sea, a xente non ve todo o que hai detrás de edición, de cousas da vida en general, non todos os meses non son iguales, entonces sí que é certo que hai veces que me agobio moito. Intento sempre deixar tempo para a reforma e logo pois outro tempo para editar, pero hai meses que é imposible. Por exemplo, como os comentaba ao principio, estuve enferma este último mes e casi, claro, non puden reformar nin editar, entonces, bueno, hai meses mellores e hai veces peores, pero así é a vida. Totalmente. Claro. Oye, Ana, e ti o que falábamos, por exemplo, de cando algo che sale mal, cando che sale mal un mueble que queres restaurar e puñelo mono, que fas con el despois? Se bota. Buf, ainda non me pasou, o sea, non levo tanto tempo restaurar. Ojo, Buena, Claro, tía, e- va bien. Ainda non me pasou porque tampouco fago eso tan do it yourself. Ya. Eu igual ven con algún óxido e
si queda, pois tampouco pasa nada. O sea, si Xa. queda un puntiño de óxido non pasa nada. De feito, esas mesillas que comentaba antes están oxidadas por abaixo, non conseguín sacarlo e aí están, tampouco me importa tanto que quede perfecto. É máis, bueno, tamén é un pouco a historia, ¿no? De que ao final Sí. desgástanse, nada vai estar perfecto toda a vida, e está ben tamén que se note que bueno, que viviu outras cousas. Totalmente. Sí. Bueno, en canto ao tema da reforma de Reo, tamén estuvemos pensando que ao final, por exemplo, a mí chama moita atención, Ana, ti non sei se viches as súas redes, se as sigues e tal, sigues. Sí. Unha cosa que me chama un montón a atención da vosa casa é o tema da bodega, a parte de abaixo, que creo que aínda non a tedes lista e tal, non? Sí, tía, xa. Ah, sí, xa está. Ai, pero Non a temos lista como nos gustaría 100%, pero... metestes a librala e tal, Sí. ¿no? Claro. Ben, Claro. ben. Sabes o proceso. Isto era un test, pasáchelo. Pasos de remedio. No, porque estábamos pensando que ao final a distribución das casas, bueno, neste caso galegas, tamén cambiou moito ao longo do tempo. Ao final, ese espazo da bodega, bueno, non sei se no caso desta casa, pero entendo que en algún momento, pues, aí, bueno, ou noutras, paralelamente, pues, nesa primeira planta, ia gando, que para manter a calor e demais. Hoxe en día, home, pues na primeira planta, o sea, na planta baixo non tes o gado, Eu non teño vacas, así, no. Open concept, as gustas. Claro, entonces, como ves un pouco así esta evolución da casa? E, bueno, no teu caso, como tedes pensado... Bueno, no, esto son a lo mejor adelantar acontecimientos e contenidos. Como tedes pensado... Trae contenidos. No, pero como vedes un pouco a evolución da casa, así, cos tempos tamén, non? Sí, que van cambiando conforme as nosas necesidades tamén cambian e demais. Pois, no noso caso, sempre intentamos facer, todo, pois, conforme aos nosos gustos, pero que tamén sexa funcional. Sí que é certo que temos moitos proxectos e moitas ideas que faríamos na casa, pero que non as podemos facer simplemente porque non temos o presuposto para eso. En concreto, na bodega, pois, por exemplo, nos gustaríamos botar unha planchada ou facer outra cousa que non fora simplemente bodega ali, ou por as escaleiras, sabes, por dentro para ter outra Claro, planta sí, máis, sí. pero é que simplemente, pois, non o podemos facer. Porque, tías, vos sabedes que caro é facer unha fucking reforma? O sea, calquera cousa, unha escaleira, canto credes que costa unha escaleira? O sea, unha escalera foi un chanzón? Non, unha escaleira. Escaleiras. Sí, sí, así como subir por esos. Sí, 4.000 euros. Bueno, 5.000 por aí, sí. Bueno, vale. ¿No? Pues eu non sabía que costaba. No, dicen 4.000 tirando para arriba porque sei que son caras, son consciente de que son caras, parece pero barato, no. claro, sí, e mítica cosa que existía unha escaleira, en plan, son 4 escalos, como pode costar tanto, Claro. tal. Xa, pues sí. Todo é moi caro nas reformas e todo Porque eso. hai variedade, O sea, quero dicir, Moi porque... variedade. O sea, decir, por que non? Porque unha escaleira pode ser de moitas maneiras e, por exemplo, o máis básico, pois de madeira. Pois a madeira é carísima. O sea, e a madeira tratada, ademais. claro. O sea, buah. Porque pois veñen as polillas. Claro. Efectivamente. Exacto. As polillas. Entonces, claro, sí. Pois sí, a verdad. Bueno, Ana, Sí. ti como ves o tema do cambio así das casas, dende o punto de vista da arquitectura? A ver, eu entendo que se foron adaptando, claro, que diste os tempos e as necesidades, que non son as mesmas que antes. Eu diría que, a ver, en moitos sentidos fomos moi a mellor, e en outros sentidos a sensación de que fomos como moi a cada vez reducir o máis. O sea, é dicir, os pisos de antes, por exemplo, no que vivo agora, que son de fai 40 anos, tiñan pois habitacións amplias, o salón amplio e tal, e agora como que buscamos ás veces cumplir a normativa dos mínimos, e quedanse os pisos un pouco tamén pequenos, escasos, Sí. e moitas veces tamén sin tanta, non sei, personalidade como os de antes, no? Que facíanlle pois aquí unha pequena cousiña, un tal, detalles que facían que foran especiais, e agora igual é un pouco menos especial tamén. Entón, bueno, cousas boas e cousas malas, diría. Tíos, é que estou acordando muchísimo, disculpa contigo, de o meu dentista de Valdoviño. Un saúdo. Falando de casa. Sí. Me entiendo, Bueno, o sea, no, porque mi piso. E aí xeseo, que nos queres contar? Muchísimo. O sea, é un piso, Selo clínica non piso. eso, Vale. en downtown Valdoviño, Que downtown Valdoviño. no centro de Valdoviño, Vale. que é unha rúa. Vale. Bueno, o caso. E mi mamá sempre me dicía, mira, é que este piso, porque, claro, o sea, aquel piso é enorme. Ah. O sea, aquel piso ten, bueno. O sea, como se chama? Oficina, no?
Bueno, ti sabes onde te pon así o dentista e te trata e te hace Na los sala. A sala, bueno, sí. Sí, que lle Mira, ten polo menos, estou aquí destripando las cosas, pero ten polo menos 2 salas de espera, como 5 salas desas, e logo ao fondo ainda ten despachos, máis os baños, a recepción, o sea, ten un montón de cosas. E miña mãe, acordo que sempre me dicía, mira, que xa non se fan pisos como este. Este piso ahora fan 2 ou 3. Pero Pero este é un tema, dixenlle a Iria, necesito facer unha pregunta, a opinión de todas, porque isto é un tema que comentamos moito eu e as miñas amigas máis eu. Efectivamente, para que non se espante. Vamos a ver, casas moi grandes ou casas moi pequenas, porque a xente que ten unha casa grande di, ojalá ter unha casa máis pequena, non sei que vas a dicir, ojalá ter unha casa máis pequena, hai que limpar moito, non sei que, isto é un tema. E a xente que ten unha casa moi pequena, queixase porque non ten espacio. Espacio de almacenaje. Isto era tamén outra das grandes demandas nos programas de, efectivamente, storage, nos programas de reformas. Entonces, casas, pisos, lo que sea, grandes ou pequenos. Eu diría que nin unha cousa nin a outra, o sea, ao final unha cousa vivir nun estudio enano no que tes todo xunto, que prácticamente non tes intimidade entre a relación entre a cociña, o váter e a cama, sabes? Que é un pouco, mal vivir casi. E outra cousa é ter 80 habitacións nun piso que igual tampouco é necesario. Como un punto medio, creo que tamén, non fai falta irse a ese extremo das cousas pequeniñas que se fan agora, non creo que sexa necesario. Pois eu, como teño desexos de rica sempre, eu quero unha casa grande. É que sabedes que nos pueblos, non sei por qué, pero hai esta idea ou esta cultura de facer sempre as casas como grandes. E meus pais, sí, o sea, tú visualiza un pueblo, as casas son boas sempre as casas. Pois no meu pueblo tamén todo o mundo ten casas grandes e meus pais tamén a fixeron grande. Eu estou acostumada a vivir, pois eso, nunha casa grande e agora vivo pois na miña casiña que, está ben, pero non teño storage. Sabes? Eso agóbiame moitísimo, porque ainda por riba eu non sei se tamén teño algunha enfermedade ou algo, son acumuladora, teño un montón de cousas, xunteime con outra persona que tamén é acumuladora, a miña parella, só fai falta que vos diga que eso, que tiñamos miércoles de basura, de entonces, claro, temos 50.000 cousas nese espacio reducido e agóbiame moito, pero sí que é certo que, pois, cando tes unha casa grande, limpala, non se quenta tan ben, sabes? Tamén ten moitas contras, pero E tes en la calefacción, claro. Sí. E tanto. Eu creo que o tema que comentas das casas nos pueblos tamén é un pouco este cambio que falábamos de como estaban diseñados antes e como estaban diseñados ahora, porque sí que é verdad que nos pueblos creo que había como esta concepción de canta máis grande sexa a túa casa como un símbolo de estatus e de nivel tamén, ¿no? Porque pois te cuesta máis pasta. Pero tamén che vou dicir unha cousa, eu creo que en parte iso e tamén en parte que antes a xente tiña moitos fillos, tamén asociábase un pouco de que ao final, a ver, o sea, os pequenos ao final estaban aí apilados, apilados. Pero, o sea, que dices, non tiñan tantos, o sea, na casa dunha persoa pobre que tivese 8 fillos, non había unha habitación por fillo. No, desde logo non. Nin unha para 2. Desde logo. E de coña, sabes? Entón eu creo que tamén era asociase un pouco, non só o que tamén os cartos, sino de un espacio para sí, en plan, iso é, sabes, poderío nese sentido. Pero eu creo que sigue pasando aínda. Quero decir, na generación de nosos pais, abuelos, xa non había, bueno, a ver, en algúns casos sí, non había 9 fillos por familia, e sigue habendo ese concepto de, oye, cando máis grande. O abuelo tuvo 5 crianzas aí, Miña pobre. Mulleres e meu pai. Miña avó tamén. E agora non queremos ter fillos, é que de verdade. No, iría querer 4, de feito. No, eso é mentira. O dixo que quería 4 fillos. Non é verdade eso. Yo lo voy a dejar que... Vamos a ver. Eu quero ou 0, dixo ou 0 ou 3, 4. Eso. Ou todo ou nada. O sea, literalmente. Eu son así, eu son unha persona moi intensa. Aplica a todo. A todo, absolutamente. Totalmente. Sí. Bueno. Iba a decir unha cousa. Sí, pero... Eu quero facer unha casa. Claro, tamén, pero é que... Ai, isto é un tema, Sí. Isto Eso sí te iba a decir, claro. tema. Quero na miña casa, bueno, eu, o sea, teño un proxecto aí para unha biblioteca e unhas cosas fantásticas, pero eu o que quero facer na miña casa para, sabes, tener invitados e así, Sí, é que outro día vi un concepto e dixen, ai, es que como non se me ocurrió antes, en plan, ter como varias habitacións como destinadas a outras cousas, sabes, yo que sé, pues un estudio de pintura, pinto eu, negativo, pero me da igual. Luego minísima. E entonces ter aí, pues, en vez, o sea, ti entras e vas ver un armario en unha habitación así, humilde. Si o armario vai ser unha cama desta pesada. Pareceme unha cutrada.
Esas camas. Stop it. A cama poderás. Exacto. Sí, pues eso. No, a mí no me gusta ese concepto de cama escondida que sale. No, hombre, pero eso para, ¿sabes? De si te xente así invitada. Ya, pero no me... Para que contraia un artista, ¿no? A pintar na sala de pintura, pues, Claro. debe ser a dormir aí. Podes ti facer unha residencia artística destas? Iria, iso non é de ricos, Un pouco de misery, literal. De feito, sí. Ay, queríamos decir outra cousa, cando dixeches das casas grandes ou pequenas, o sea, aquí había un fenómeno que non se me ocurrirá a min falar desto, Sí. pero claro, las tiny houses. O sea, Bof. Xa. Uf. mitad do inglés que eu sei a día de hoxe, podo vos decir que é por o canal de YouTube Living Big in a Tiny Home. O sea, te lo digo ya así de claro, porque eu Ya. con 15 a 16 anos eu poñeme a ver la gasolina de mi vida era eso. O sea, eu estou obsesionada cos tiny houses. Que Queres pasa unha? isto? Queres unha? Vamos a ver, é que isto... O mellor é o máximo que podemos aspirar, Efectiva, é que por aí vou. Porque, o sea, eu creo que é un pouco satisfactorio, sabes? Ver así como as cousas así, que che colle todo. Ai, mira, sacas daqui este caixón, o caixón é 3 metros de largo, en plan, sabes? Como Ya. todo moi ben. Pero, claro, o tema é que ao final, a día de hoxe, porque unha tiny house que che costa as más, o sea, 30.000, 40.000 euros con mucho, sabes? Entonces, claro, é un pouco, o sea, a nivel propietarias, en algún momento lo que podremos aspirar, sabes? Sí, é Como verdade. é un pouco o fenómeno das tiny houses, porque hai moitas cousas en plan a favor de, minimalismo, non sei que, autosuficiente, tal, pero tamén está o tema de, sí, estamos poniendo de moda vivir como antes. Efectivamente. Sí. É un cuchitril. Sí. Eu creo que é bonito para ver en Instagram e tal, pero creo que para vivir ten que ser un coñazo. O sea, terás que ter, non sei, 3 platos, 3 vasos e pouco máis. Xusto. Invitar a xente xa nin de coña, Ya, nin a comer, nin a dormir, nin a nada. sí. Buf. Non sei, vexo que é un pouco romantizar ese rollo de Sí. que ao final eso, que igual non podes acceder a unha casa máis grande e tens que quedar con eso, é fantástico, pero que romantizarlo tampouco, non sei. Xa. No, Sí, claro. eu opino mesmo. Sabedes que hai un programa de tiny houses, non sei se en Netflix, pero eu teño visto algunha vez. Sí. En Divinity tamén o había. Sí, é que acordo do Divinity. Sí, Sabes sí. en que estaba pensando ahora co das tiny houses? Nas casas prefabricadas. También. Tamén. Que opinamos? O dos contenedores. Claro. E aí fan cosas grandes, Porque No, aí hai cosas grandes, pero a mí este concepto de... Vos vestes alguna vez un camión pola carretera con unha casa? En plan, porque nese programa salía os camións pola carretera levando as casas. a mí eso parece... A ver, era América, pero... Sí, pues a mí eso parece unha ordinariez, sinceramente. A mí se me pos un tellado das augas e patelo chantado na terra. A mí non me polles nun remolque, chica. É que Me confundes. Pa iso vas nunha van. a mí sí que me parece unha Vas cutre. nunha van e xa está. Pois na miña aldea hai 3 casas prefabricadas. Vale. A verdade é que son bastante bonitas. Sí? Sí, unha é de madeira, así como unha cabaña. Están O chulas. sea, pero sabes, desto que é como 2x2 Aí. E está como no remolque, rollo, que van pola carretera ou están. No, están, sí, nun terreniño. Claro, así a mí gustame. Pero, se non... Vamos, do remolque para levadas un lado a outro, pero non para estar nelas. Sí, sí, ¿No? sí, sí. Eu Vale, teño dúbidas de como eso como lle pasa o tempo encima de eso. Claro. Al final tamén son cousas que se fan, pois igual en América fantástico, e aquí en Galicia temos un tempo tamén que complica moito as cousas. Correcto. Eso é verdade. Non sei como Eso- tema. Es el engaño meteorológico. Ese é o tema. É verdade. Sí, sí. Non sei, eu teño un pouco de odio hacia ese tipo de casas, non sei. Eu por qué. tamén, a O sea, é verdad. como unha cosa, eu creo que é porque cerca da miña casa había como unha empresa que facía estas. Entonces tiñan as ali expuestas e parecían moi horribles. Entonces igual é que eran feas tamén de por sí. Entonces yo desarrollé un odio hacia este tipo de casas. E aí seguro que sí que che falta almacenaje. Seguro. Eu diría que incluso, o sea, eu por exemplo creo que por o meu defeito profesional estou obligada a odialas porque como, bueno, non hai o diseño de arquitecto, Claro. bueno. Claro. Pero hai cousas que se fan pois non prefabricado, pero por módulos, por exemplo, que están moi guai e se adaptan bastante á vida da xente, pero unha prefabricada ao final é como, non sei, cada un ten a súa maneira de vivir, non? Ou Ya, pois alguén que queira ter un estudio de pintura na casa, pois igual nunha prefabricada non lle encaixa Efectivamente. Fango. Traballaches algunha vez, Ana, rollo de arquitecta para xente verdade. facendo, de verdade, no, pero en plan, facendo planos de casas e diseñando e tal? Traballei poucas veces, e máis así un pouco pola miña conta para colegas, fixen unha reforma dun estudio de tatu, cuña publicitaria, Oh. que hai en Cangas que se chama Semente,
A verdade que eso foi moi guai porque, bueno, era unha amistad ao final e foi chulo facelo en conxunto e tal. Logo traballei facendo así uns planiños aos meus pais tamén que están reformando unha casa e gustame moito, pareceme moi divertido, pero logo o que se me complica a min é a parte de execución de obra e tal que non controlo absolutamente nada e pareceme super complexo e duro e tedioso, entón, bueno, esa parte como que... E moi laixo. Agora é cando facemos o de fusión. Efectivamente. É vuestro momento, chicas. Literal. É que, claro, queria preguntar que é o que a xente pide cando vai a un arquitecto e lle pide pois, que lle faga un plano de algo. Que é o que máis piden? En que máis se fijan máis? Diría que normalmente a xente, non vou desconhecemento, pero diría que normalmente a xente leva un bloque de Pinterest con cousas de referencias, que é fantástico, eu adoro Pinterest, pero Podría ser digo que como que teñen así referencias esas cousas, eu creo que moitas veces non teñen tanta idea do que necesitan, sino un pouco de visualmente o que queren, non? Mais que Claro. Entón, bueno, entendo que o traballo dos arquitectos aí é un pouco mezclar a parte de o que é funcional e necesario co gusto da persona e que todo encaixe ben. Dios, neste punto... Ai, perdón. No, no. É É que teño unha pregunta e unha historia que contar. Pode ser? Por supuesto. Vai ser rápido. Ambas. Eu teño un amigo que é arquitecto e díxonos que a maioría das parellas que empezan os proxectos finalmente non os acaban, porque é tan estresante que se acaban separando. Mi máis. Que sabes tú deso? Sabes algo? Buf, non teño ni idea, verdad? Pero, pois, estaría ben, como os que din que van ao Ikea e salen tamén así como... estresados. Efectivamente, pois debe ser, podo ver. Podo entender. Home, que unha obra é moi estresante. Bueno, tío, sabes mellor que a min, pero é moi estresante. Ao final, haberá aí roces por todos lados, e broncas, e decisións. Ana de súbito, conselleira matrimonial. Tal cual. Terapia de pareja. Te imagínate comprarte unha casa que a tua parexa, gastarte unha pasta. Te que compramos nós, Leila. É que non seguro que acabaríamos divorciadas tamén. En termos de amizade. Sí, sí, sí. Ti máis eu non poderíamos facer un proxecto Eu creo que queríamos cousas inmobiliario. diferentes, Claro, por eso Sí, mismo. bueno. Sí. Te querías unha sala de pintura, Bueno, pues era... camas que salen de armarios. Dios, y pasadizos secretos. Ves, es que non pode Unha funcionar. habitación destas que está coberta por unha, como se dice, estantería. Sí. É verdade. Despois de repente... E ábrese así, Y digo, chas. fantástico. Un armario de Hannah Montana que ten así para detrás un vestidor enorme. Para mí mi sueño. Dabas un pouco de medo, así en plan de Non podemos irnos a vivir xuntas. Sí, non. Bueno, non pasa nada. Teño dúas preguntas. A ver. E yo, así, siguiendo un pouco con temas polémicos. Este tema es muy polémico. Ya hablamos antes de esto, pero... ¿Open concept, sí o no? Ah, moi importante. Porque, claro, queda fantástico los visuals, pero claro, tipo hasta aí a fritir raxo. E cheira a casa toda a fritanga. Claro. Sí. ¿Cómo vemos esto? Eu a tope, a min gustame, a verdad. O sea, pareceme tamén que ás veces as cociñas están moi desaproveitadas, sobre todo cociñas que 2 veces ao día, tal, estás ali como metido, escondido. Sí. Guai se hai alguén pois que está no salón ou manter unha conversa e poder estar falando tal, está ben. Sí. Eu a tope. Eu non son tampouco de cociñar peixe na casa, entón, bueno. Ya. A min tamén me gusta moito, influenciada por los hermanos. Por supuesto. Xerómolo, por Dios, eu antes de ver esta serie non Non sabías o que era o Open Concept. Ah, que non, verdad? Ahora miña nai tamén o quere. Sabes que está comendo a cabeza ao meu pai para que lle tire o tabique da serio? cociña? Que sí. Oh. Que vai facer? Bueno, a min gustaba moito o Open Concept hasta que vivín en un piso con Open Concept. Porque, claro, efectivamente, este rollo... Bueno, era Open Concept de, en plan, había unha ventanuxa, sabes, así grande, o sea, non era aberto de todo. Ya. Pero, é que deixa moitísimo olor na casa despois, cando cociñas e tal. É unha cosa un pouco complicada. E a min gustábame moito por eso, pero bueno. Bueno, pero a mí miras el meu vapor do raxo, o fume do raxo con mis grandes ventanales que voy a instalar en mi hacienda. En tu hacienda. Claro. Con pasadizos. Sí. Secretas. Sí. Sí soy. Con... Me encanta. Se llama con... Guardillas. Sí, pero si a porta aí está, sabes? Claraboias. No. En plan, sí, hombre, que teñen os Simpson. Ah, que che vais a escaleira? Sí, eso. Pareiro fallado. Efectivamente. Vale, y otra cosa que lle quería preguntar a Ana en concreto. Vi por aí que es... Bueno, o sea, xa sabemos que é moi caro facer esa casa. Eu Sí. deste programa vou sacar cousas moi en claro, a verdade. É caro un proxecto de arquitecto para a casa. É como do máis caro. Canto pode valer? Sei que dependerá de moitas cousas, pero...
Claro, a ver, preguntadesme a mí que eu xusto non traballo moito eso, pero bueno, normalmente como un porcentaxe do que é a obra. Pois se a obra é moi grande, pois un porcentaxe, un 5%, igual digo unha burrada, perdón os arquitectos, pero bueno, anda por aí, un 5, un 6% por aí. Pois mira, non sabía eu isto. Ou un 3, un 2, depende, se é moi grande a casa, pois é menos o porcentaxe, se é máis grande, pois é máis, o sea, se é máis pequena, pois é máis. Pero entonces cobran despois. No, cóbrase como fais unha estimación do que vai a ser o presuposto inicial, unha estimación así por riba en función dos metros cuadrados, un pouco das calidades e demais, en función deso faise un presuposto de arquitectura e aí divídese, pois mira, o proxecto básico isto, logo cando teñamos o de execución e haxa que ir a obra, pois tantas visitas de obra e tal, pois vai ser tanto. E divídese un pouco así. É que sabes que che vai dicir? É que se esperan a cobrar, ao mellor xa non hai nada, porque hai divorcio. No, claro, teñen que cobrar unha parte antes. E non hai fondos, ao mellor xa. Non hai liquidación xa. Liquidez. Claro, vanse os 6.000 euros no miento. Si non se pode. Si non se pode. No, claro. E quedou o arquitecto sin cobrar. Claro. Eso non pode ser. Bueno, falando un pouco de tema de arquitectura, vamos a falar agora un pouco do tema da arquitectura de las ciudades. Sí. Eu, falando con... El diseño de exteriores, como dicíamos ao principio. Efectivamente, diseño de exteriores. O sea, para que non nos saiba, que eu creo que a estas alturas xa todo o mundo conoce, mi origen, eu son dunha localidade da Costa Ártabra que é Valdoviño. Valdoviño... Donde hai un dentista fantástico. Sí, Con unha clínica enorme. Couce, fíjate, lo decimos. O caso, Dios, hai moitísimo que non vou, ahora que acabo de pensar. Ai, teño que ir. Non pasa nada, porque ahora despois desta publicidade Vou gratuita, acordar, vou. vai te chamar e vai te ofrecer unha colaboración. Sí, a mí gustaríame. Ya está. Que iba a decir eu? A Valdoviño. cidade próxima a Valdoviño é Ferrol. Entonces, Ferrol, que lle pasa a Ferrol? Pois que Ferrol, para que non o saiba, porque antes estaba falando contigo e naide sabe nada de Ferrol, lo cual me parece... Es verdad. Aunque puedo entender por qué, pero me parece ofensivo en calquera dos casos. Ferrol ten algo en común con Barcelona. Que é, Ana? Eso que ten en común con Barcelona? Literal un test de urbanismo. O sea, ten unha parte do desarrollo que, pois, como en Barcelona que hai o Plan Cerdá, que é esa, bueno, a cuadrícula que coñecemos de Barcelona, ¿no? Que é así todo cuadriños e tal, pois hai algo similar en Ferrol, sí, que é como o desenvolvemento daquela época cando se facía esa parte de ensanche, digamos, que hai non moitas cidades, pois aí como que seguiron un pouco ese modelo. E logo ten cousas moi chulas Ferrol, o que pasa é que, bueno, está un pouco, claro, degradado en algúns sitios. Buf, mira como te direi, dixe que a ver que día. Pero ten cousas moi chulas, o sea, ten arquitectura tradicional con eso das galerías e tal, como ten Coruña tamén, pero un pouco máis abandonado. Bueno, ten ese desarrollo tamén debido a parte tamén do exército e tal, no? Da parte tal, que fixo que fora unha potencia no seu momento e agora entendo que foi perdendo ese potencial, que é unha pena. Sí, a verdade que sí. Claro, é que Carrón mola, deciden... Bueno, cando deciden como organizar unha ciudad, en base a que criterio fa? Quero decir... Que non decides? Bueno, pues quen empece a construir. Os Anunnaki. Os Anunnaki. Que? Buf! Nada. Non se entendín absolutamente nada. Os Anunnaki, compa. Que é eso? Os alienígenas ancestrales. Esto es una teoría de la conspiración que hai. Non lo sabías? No. Non a levamos ao episodio de Bastián e de Alex. Pues no, por eso non nos sabemos. Non pasa nada. E para abrirla ven outros. Efectivamente. Bueno, o caso, en que momento, quero dicir, en base a que criterio se decide como construir unha ciudad? Porque evidentemente unha ciudad como Barcelona, Ferrol tal, está planificado. É dicir, alguén dixo, vamos a facelo de tal forma. É dicir, é un criterio estilístico, por así decirlo, ¿no? Ou hai algo que diste, vale, pues vamos a facelo de tal forma ou de outra? A ver, non debería ser estilístico. Ao final o urbanismo tamén toca... É moi chulo, a min gustame moito, porque é como que toca diferentes facetas e de feito deberían estar, os equipos de traballo deberían estar compostos por diferentes profesionais, os arquitectos urbanistas, pero tamén sociólogos que traballan esa parte e demais, tamén xente que traballa co medio ambiente, ¿no? Que coñezan pois por onde van as zonas que non se deberían, nas que non se debería construir, ou nas zonas, bueno, as zonas inundables, por exemplo. Sí, o de moda, sí, efectivamente. Entón, bueno, debería ser un equipo que tivera en conta diferentes motivos. A realidade é que moitas veces pois foron arquitectos, fai igual 100 anos ou 60 anos, foron arquitectos que buscaban esa parte máis estética, empezaron a probar cousas e algunhas saliron ben e outras non saliron tan ben. Sobre todo en América hai varias cidades así como, bueno, de probas que logo non foron un éxito. Barcelona, en cambio, sí que é un éxito, funcionou moi ben.
non sei moi ben que pensaba a Cerdá cando a diseñaba, si pensaba tamén nos criterios da xente que a recorre e tal, pero debería ser así, claro, pensar pois cales son os recorridos, cales son as necesidades, pensar tamén que nos barrios ten que haber pois diferentes usos, no? Que a xente teña cerca o sitio de traballo, o sitio no que compras, o sitio no que levas á escola aos nenos, o sitio ter como esa cidade dos 15 minutos que lle chaman agora. De eso vamos a hablar. Sí, sí. Pois claro, o sea, deberían ter en conta todo eso, non simplemente unha malla, unha trama estética e xa está. Que opinas das cidades dos 15 minutos? Crees que son factibles? Dependendo da cidade, non? Eu fai un mes estiven en París e vía aí en Google Maps vou coller o noso piso aquí que está cerca da Torre Eiffel e logo amplías e era 1 hora andando da Torre Eiffel. Entonces, por exemplo, nesa cidade pois non se podería facer. Igual en Ourense, sí. Claro. Ya. Claro, sí, depende moito da trama urbana, digamos, tamén Pontevedra é un exemplo, pero tamén Pontevedra ten todo a favor, o sea, é unha cidade moi pequeniña, pouca xente, está todo moi cerca, entón está moi ben, pero bueno, podes pensar en lugar de en cidades de 15 minutos, pois en barrios de 15 minutos que sí que é moito máis asequible. Total. Claro, sí. Hai un exemplo das cidades de 15 minutos, ou barrios de 15 minutos, como queiras chamalo, desde fai moitos anos en Santiago, moitísimos anos. E isto dixo antes, eu non me ubiquei de nada. Non te ubicaches de nada, pero hai un exemplo perfecto que é Área Central. Área Central é a cidade de 15 minutos por excelencia, porque hai viviendas. Vale. Ti non sabías que había pisos en Área Central? Donde eres entrar? Claro. Área Central é un centro comercial. Claro, é que De finales dos Santiago. 90 ou así, sí. Vale. Ahora está un pouco muerto. Pero Área Central era o centro, foi o primeiro que, bueno, un Corte Inglés estaba antes, pero Iso é en serio? claro, Sí. no país en Área Central, de feito, unha temporada. Sí. Sí. Entonces, Ai, genial. ten pisos, tiña supermercado, tiña as tiendas e todo isto nun edificio de centro comercial. Comuna, Entonces, é anarquismo. literalmente a cidade de 15 minutos. Considero. Sí. O edificio dos Sí. 5 minutos, seguramente. Sí, de feito, sí, nin 15, vamos. Como? Non sabía isto. Ahora está un pouco muerto, pero bueno, Xa. podes facer vida igualmente prácticamente ali. Non supe las Ahora hasta tienes gimnasio e todo. Non sei como é o rollo das vivendas, si miran realmente, si miran para fora ou si miran a Ambos. galerías. Vale. Miran para dentro ou para fora, depende do piso. Os que miren para dentro, bueno, un pouco Es mono, porque hai unha plaza no medio. Hai luz. Hai unha plaza grande no medio. sí? Claro. Vale. Sí, con unha fonte grande e unha cosa aí moi mona. Entonces, aí hai luz. Sí. Bueno, eso está moi ben. Bueno, ao final isto un pouco xa o Pero é pensei, dicir, ¿no? eso es ser pionero. Ella, cuidado, Santiago, esa de corazón. Es que, chica, Pensar no concello do Pinombre. aí non hai cidades de 15 minutos. Bueno, a cuestión é que isto xa é un pouco presente nun tema peonización, que tamén comentabas o caso de Pontevedra, no? Tamén en Lugo levan un saludo a Lugo, levan un ano en Santiago tamén un pouco que queren facer, con tanta vexeda cerca, bueno, pues máis espazo para o peón e demais. Como vai un pouco o asunto da ordenación das cidades de cara ao futuro? Por temas de sostenibilidade e demais, o que comentabas antes do traballo da planificación, no que tamén teñen que participar sociólogos e medio ambiente. De cara ao futuro, por exemplo, tema contaminación e demais, como vai iso? Efectivamente, o sea, vai eliminar os coches do centro das cidades, intentar facer pois aparcadoiros disuasorios no exterior e que logo poida recorrelas camiñando, peatonalizar moito, tamén reverdecer, porque ao final tamén hubo un momento no que se facía moito pois peatonalizar, pero era pois, non sei, tirar formigón ou tirar, sabes, xa estaba. Non, realmente vese que é necesario pois, volver a meter o verde nas cidades, tamén polo tema de que en moitos sitios pois non que se inunden, pero bueno, que se encharcan os sitios, porque ao final non deixamos tamén filtrar a auga, o terreo e tal. Eu creo que vai todo nesa línea de feito Europa e tal, pois como que presiona nese sentido para que a transformación sexa verde, sexa humana, digamos, o sea, para todas as especies. É que se fala moito da humanización en sí, das cousas, e humanización que non peonización, que é unha parte en sí da humanización do espazo e demais. E, bueno, nós tamén vos queríamos preguntar un pouco, neste sentido, como vedes a distribución das cidades galegas, como das 7 grandes cidades, pero tamén das vilas? Porque isto que falábamos antes de con que criterios se pode ordenar unha vila ou unha cidade, o que sei, me veñen á cabeza moitos exemplos de moitas vilas galegas que parece que están así un pouco Mollecas a nivel de ordenación. Si está así, vamos a ver, como isto? Por que hai así como sitios máis desordenados? Non vamos a dar nombres. Non. Sería ofensivo. A ver, eu creo que foi un pouco ese rollo de que un momento no que era
o boom de repente desarrollar diferentes cidades é moito, entón empezouse a construir pois moitísimo e sin moito criterio, ou empezou a construirse en zonas apartadas pensando que iba a chegar aí o límite da cidade e logo non, logo se queda como aí nun tal, bueno, hai un pouco de todo. En Galicia como que din eso de que temos moito feísmo derivado, o sea, para min mal entendido, feísmo de colocar un somier nunha finca, que eso non é feísmo. O feísmo é ter un bloque de edificios de 8 plantas nunha vila de 2 plantas, pois eso é feísmo. Pero logo temos moitas vilas que son super bonitas, entendo que onde vive Rocco iso era precioso, e ao final igual lle falta simplemente un cariño o espacio público, de meter algo de mobiliario, algo de verde e tal, pero que son fáciles de transformar, Claro. eu creo. Sí. Eu son unha completa ignorante en esta. Tamén vos digo que eu non me suelo fixar tampouco moito nas cidades porque non é o sitio onde me gusta ir, así que simplemente direi que Galicia é super bonita e eu son super afortunada de vivir aquí. E no rural. En o rural, Ademais. claro. Total. Sí. Bueno, chicas, pois se vos parece vamos a pechar con un xogo rapidiño. Dixiste xojo. Sí, Oh my god. que me estás cambiando, xa para que non te metas comigo porque estou harta. Perdón, nunca digo nada, solo lo pienso. No. É que normalmente di xuejo, cousa me fai moita gracia. Bueno, Porque claro, las variedades de Eu antes tamén o dicía. Gracias. Sí. Gracias. Sí. Síntome bastante comprendida porque nadie entende nunca. Bueno, en fin, falamos antes de Pinterest, que dicíades que usabades moito Pinterest, de inspiración e demás. Efectivamente, entonces vamos a facer un pequeno xogo rapidísimo que vai a ser, vamos a enseñar fotos de habitacións falando de diseño de interiores e demás, e entonces vades a ter que elegir cal preferides. Vale? Vale. Tedes que poñervos de acuerdo, escoller unha, vale? Ah, vale. Entonces, opción 1, estilo moderno e estilo farmhouse. Como? Se sabedes cal é a miña opinión. Eu como era farmhouse seguro. ¿sí? Vale. 100%. Pues farmhouse o Bauhaus. A ver, isto non pode ser. Eu vou con farmhouse hasta o final. Uf, é que a mí molame moito Bauhaus, a verdade. Eu sabía que iba a haber Ai, non, Xa non facemos. Hubo outra. vale, Entre tres. venga. Farmhouse, Bauhaus ou náutico. Que non. Ese que non pode ser. Xa sacaste o que a miña cousa ideal sacaste ao principio de A tu esta e a tu. Eu diría que a miña vai a ser Bauhaus tamén, o sea, nada, Nautics fora. Como que eliminamos? Por que xa quedou con farmhouse? Bueno, hombre, pero Bueno, pero que usa más. Náutico non. Nautics seguro que no. Minimalista, nos convence máis que estas? Vamos chegar a No. un acordo. No. Vale. Vamos a ver, cal é a Industrial, seguinte? Manhattan, Ojo, Eu quedo con Bauhaus. Sí. Vale, pois veña, Bauhaus, para seguir. No, pero antes a mí. Eu creo que unha combinación chula tamén. Sí. Eu creo que yo hago. Sí, venga, saca rápido. Cottagecore. Ah, esa. ¿Sí? Vale, sí. Vamos así. Vale, venga. No, o sea, Saqué que non era. Sí, perdón. sí, efectivamente. Bueno, es que non las veo, me estoy con un lío. Ay, este me gusta. A mí tampouco. Saca, pero viera así. Dan como Rápido, saca. unos ojos. Saca de eso la gracia, corre. Ai, a mí gustame moito. Sí, ¿ves? Pero non vas a acordar como os ojos de antes de pasar a consulta Pero de este médico como- pediatra. A mí recordo mo parchís un pouco, pero iso. Este é moi levado ao extremo tamén esta foto, Bauhaus ou Memphis? Memphis. Sí. Oi, que rápido cambiaste, chica. Dixes que non iba a É que descambiar. a mí gusta mo colorido moito. Sí. O Bauhaus un pouco tamén así de señoro. E a última opción? Bojo. Agora que temos que facer elegir un, só. No. No, O sea, esta no, ¿no? Eu se teño que elegir entre cottagecore e bojo, cottagecore. Vale. mellor. Pues las ganadoras son Memphis y Cottagecore. Eu creo que combinan ben, tampouco hai que, no? Que dices, tía? Bueno, a ver, eu personalmente non as... Podes meter así algunha cousiña de colorido. o sea, a habitación espiritual de cada unha das nosas convidadas, que non se separéis. Literalmente. No obstante, las une el DIY. Efectivamente. Xa é o bonito. Y ya está. Muy buen cierre. Muy buen cierre. Pues nada, chicas, ¿sabedes o que ten tamén unha decoración fantástica? A casa do taberneiro onde estamos grabando. Que récord máis bueno. Efectivamente. Hombre, el mejor. Hombre, por supuesto. Así que nada, un día más grabando aquí, en este sitio fantástico, con nuestros compas de Estudio 7, Con Xavi. que siempre los hacen la técnica y son los mejores. Efectivamente. Y Y nada, damosles, hombre, si damosles as ganas,
Bueno, pero eso fácil. Despois de ter vido ao fallado, moitas gracias, chicas, quedas convidadas para sempre que queirades vir outra vez. Espero que os bastasedes ben. E nada, é pouco máis. E esperamos que pasarades moi ben. E ya está. Sí, e esperamos, pues, en algún momento ser capaces de adquirir unha Sí, vivienda en Sí, propiedad. Como exacto. Y si en algún momento necesitamos hacer algún tipo de obra arquitectónica o algún tipo de reforma, pues pegaremos vos un toque. Sí, contrataciones MD. Efectivamente. Pues sí. Pois moitísimas gracias por invitarnos. A verdade é que estuve super cómoda e paseino super ben. Estou moi agradecido de poder contribuir un pouco ao vosso proxecto do Ay, Fallado. bueno, gracias, Ruzubén. Nada. Eu encantada de estar aquí tamén así, inexperta, pero encantada. Sempre hai unha primeira vez. Me iría, mira, de novo. Ay, Dilo. Bueno, ahora Bueno. sintonía y ya. Hasta luego, Lucas. Sí, y ya no veas. Está Carlota bailando. Uf, coro. Carlota, por ser más relevante. Carlota estuvo de cumple. De verdad. Ya está. Bueno, sí, pero sí. Bueno, yo qué sé. Tun, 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 tun. Tururú. Veña, un Ala. beso. Vémonos no seguinte. E no baño sempre.